Podo ir ao baño. Roy, estás ben? Sí, estou ben. Queres falar comigo? Sí, pero A ver, dime que che pasa. teño vergoña de falar en público. Tranquilo, vai a Chicotenda que ali traballa un amigo meu. Ele é mariñeiro e pode axudarche. Vale, como se chama? Chámase Pepe. Hola, busco a Pepe. Espera, creo que está a coller cordas. Ah, no, mira, está xusto detrás de ti. Hola, bons días. Hola, que tal? Necesitas algo? Sí, miña profesora faloume moito de ti. Mañán teño unha exposición que vai sobre o mar. Podesme axudar? Sí, claro. Vouche enseñar a facer un nó, que é o máis básico de todo. Para iso necesitamos un acorde de JJ Chicolino. Necesitas ter moita actitude para facer isto. Mira, xa me saiu. Grazas, Pepe. Mañán en clase van a flipar. Onte aprendín a facer un nudo. Fun á Chicotenda e Pepe, o mariñeiro, axudoume moito. Ademais, usamos os produtos de JJ Chicolino.